Rianxo levaba tempo agardando recuperar a mobilidade interprovincial para poder circular novamente pola Ponte de Catoira. Esta distancia de apenas 1,5 km é a que percorrían moitos veciños de lugares como Isorna para realizar xestións cotiás. Sen embargo, dende a declaración do estado de alarma, víronse obrigados a desplazarse ata o centro de Rianxo ou a outros concellos máis afastados ante a prohibición de cambiar de provincia. Era algo que nos viña moi solicitado por parte de xente que desenvolvía actividade comercial ou incluso de propios familiares na zona de Catoira principalmente. Acollemos con agrado este cambio de fase, entre outras cousas porque posibilita tamén ese cambio, non? Evidentemente será benvindo e favorecerá tamén un pouco as comunicacións e o retorno á normalidade e á vida normal de bastantes familias tamén de Rianxo que tiñan lazos coa outra zona, non? Dende que se restrinxira a mobilidade entre provincias, detectáronse diversas infraccións a este respecto. Dende o Concello de Rianxo agardan que as sancións impostas poidan verse rebaixadas unha vez formuladas as pertinentes alegacións, tendo en conta as circunstancias excepcionais destes dous concellos limítrofes. Aínda que non queríamos e pedimos que se fixese canto antes ese cambio por entender que había circunstancias, estábamos as dúas provincias na mesma fase, entre municipios limítrofes entendíamos que era máis positivo, non entendíamos como podíamos ir a 200 kilómetros no límite na provincia de Coruña con Lugo e, sin embargo, non podíamos atravesar kilómetro e medio dunha ponte. Iso non se percibía, podería haber fórmulas diferentes, non? Mas foi un pouco asumido así e os nosos corpos de seguridade están para cumprir o que está marcado e estipulado por lei e houve, magoadamente, algún control. Esperemos tamén haberá fase de alegacións para que non sexan tan cuantiosas ou as sancións non sexan tan potentes, porque realmente estábamos diante dunhas sancións que podían ser moi serias para a cidadanía, non?